E vayan reservando aparcadoiros se queren visitar Vigo a partir do sábado cando acenden as luces de Nadal. Esta semana comezan as restricións de tráfico e o Concello recomenda que os que vayan á cidade en coche busquen por anticipado onde estacionar. Carlos. A partir do sábado, este vai ser o epicentro da decoración das celebracións do Nadal en Vigo. Temos que imaginar ou lembrar todo isto ateigado de luces, ateigado de xente e, si, tamén ateigado de coches. Por iso tamén o Concello vai aplicar un plan de tráfico con restriccións á circulación. Esta rúa, por exemplo, vai ter restringido o paso de vehículos. Pero a recomendación fundamental do Concello de Vigo para os que queiran vir gozar do Nadal é que reserven praza de aparcadoiro. Son as outras luces de Nadal de Vigo, aínda que gustan menos. O Concello ten medidos ata 70.000 vehículos que entran na cidade en só 2 horas os días de máxima afluencia e que se suman aos 200.000 xa rexistrados como locais. Por iso recomendan buscar aparcadoiro con tempo. Que reserven estacionamientos en el entorno, que los hay y muy buenos. Hay muy buenos parkings disponibles, no vamos a citarlos porque no nos corresponde, pero la infraestructura está ahí y está disponible y está en un lugar muy próximo al lugar de la celebración. Porque pro Nadal de Vigo non se habilitarán aparcadoiros disuasorios oficiais. O plan é desviar o tráfico a zonas menos concorridas. O mellor consello é deixar o coche en un parking de os que hai e dejarse perder por aquí. Que vengan en transporte público, si puede ser en tren, autobús, porque aquí luego este es un caos. Salir con antelación, buscar rutas alternas. O coche que non o traiga. Eu non, pero a xente que queira vir é mellor que veña en transporte público. Que non veña, xa está. En serio, porque está todo hasta arriba. É imposible vivir por aquí en Nadal. Serán 55 días con restriccións de tráfico, pero por niveis. As maiores limitacións só se aplicarán en 9 días, os de máis xente prevista e sempre, en principio, a partir das 6 da tarde.